O Campus Tecnolóxico Cortizo, en Padrón, acolleu a gala de entrega dos premios PEL da Deputación da Coruña. A cita, que chegou este ano á súa 7ª edición, reuniu na Vila Rosaliana unha ampla representación política, con representantes da institución provincial e da práctica totalidade de concellos da provincia, así como tamén do tecido empresarial. No transcurso da gala deuse a coñecer o nome das 3 empresas galardoadas este ano nas 3 categorías principais, nas que se bateu ademais récord de participación, con 127 candidaturas presentadas. No premio á iniciativa emprendedora, a firma gañadora foi Espazo Natura Retreat, un campamento turístico de alta calidade, aberto ao público dende marzo de 2024, no Espazo Natural de Razo Baldaio, en Carballo. En canto ao premio á trayectoria empresarial, a empresa galardoada foi Somadrome Films, unha produtora audiovisual con sede en Oroso, especializada en documentais científicos e culturais para o mercado internacional. O terceiro dos galardóns, o premio á proxección e innovación sostible, foi a parar á empresa Clum, Cooperativas Lácteas Unidas, unha cooperativa de referencia no sector lácteo galego, resultado da fusión de Feiraco. Na súa intervención, o presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, felicitou as empresas premiadas, destacando a importancia dos premios PEL, que, segundo el, cada ano veñen a recoñecer as mellores iniciativas empresariais da provincia. Son os premios que son distintos, e que teñen a carga do interés das 170 empresas que se presentan para ser adxudicatarias dos premios, e que ademais permiten ser un escaparate de moitas empresas de sectores ben descoñecidos nunha provincia que é o motor económico de Galicia. Temos a gran responsabilidade de ser o motor que move económicamente este país que se chama Galicia. Prácticamente o 50% do Produto Interior Bruto que se xenera neste país o xera a provincia da Coruña, unha provincia que viste o mundo a través de Inditex, que reviste as fachadas do mundo a través de Cortizo, que está dotando de barcos de última xeración militar nun momento crítico para o mundo, as armadas máis punteiras do mundo, desde Australia a Holanda, pasando pola propia Armada Española, Navantia, que está ademais mobilizando moitos exércitos do mundo a través de outra empresa como Eurovesa, con sede en Santiago, tamén fábrica en Pontevedra, pero sede social no polígono do Tambre, unha provincia que é a cuarta maior exportadora de toda España, por riba de comunidades autónomas xa netamente exportadoras por sí, como pode ser Canarias ou pode ser Navarra. Unha provincia que ademais distribúe alimentación para o mundo, para España, sendo a cuarta provincia de todas as provincias españolas que máis distribución de alimentación produce. E ademais temos a mellor cerveza do mundo. Por iso, dentro desta responsabilidade, para nós é un placer facer unha incursión nun terreo que non nos compete. A Deputación non ten competencias en materia económica, pero entendemos que todo o mundo ten que aportar un grado de área. Durante o acto, o presidente provincial fixo tamén balance do plan de emprego local, o que definiu como un dos proxectos máis transformadores da Deputación da Coruña. Esa filosofía que ás veces un escoita en algúns espazos da sociedade, de que os empresarios, as empresas son vacas as que ordeñar sin máis, sin recoñecelas, sin recoñecer o seu papel, sin recoñecer o que hai detrás de cada unha desas empresas, as familias que dan soporte a quen lidera esos proxectos, e descoñecer e ter unha ignorancia perigosa para o futuro da nosa sociedade. O Estado español ingresa 270.000 millóns de euros ao ano en impostos. Desos 270.000 millóns de euros ao ano, que son os que sufragan evidentemente, a apertura dun hospital, que son os que sufragan o sostenimento dunha residencia geriátrica ou unha residencia psiquiátrica, ou son os orzamentos e os ingresos que permiten aperturar e manter as escolas infantis onde os nosos rapaces arrancan as súas vidas. Dos 270.000 millóns de euros que ingresa o Estado, que ingresamos todos, 200.000 os aportan as empresas españolas. 200.000. Por tanto, o cuidamos ese ecosistema, recoñecemos ese ecosistema e lles damos armas para competir nun mundo moi fero e moi difícil de competir. Eu estou convencido que a familia Cortizo, cando gaña un concurso para revestir unha fachada, fai competido con empresas de primeiro nivel, de primeira orde, que se non teñen ferramentas para competir, están mortas no mercado. E que morran esos tractores da nosa economía
significa que mermen esos ingresos do Estado, significa que a sostibilidade das pensións públicas este en perigo, significa que non podamos aspirar prácticamente a ningún dereito social dos que se nos enchen a boca aos políticos, a todos, de todos os partidos. Por eso, o PEL, por eso a Deputación fai tanto fincapé en recoñecer aos que hoxe son grandes, e que en algún momento foron pequenos. Hoxe estamos en Cortizo, que naceu nunha pequena carpintería no 72 en Extramundi. Xa o nome indica que tiña ganas de ser internacional, que tiña ganas de ser multinacional. Extramundi. Un nome curioso. Pero como él, onte inaugurábamos a fábrica de Estrella Galicia, que naceu dun pobre home das Pontes que emigrou primeiro a Cuba, e despois recalou en Veracruz, e de aí voltou para a súa terra para construir o que é un gran imperio cervecero que é capaz de producir agora mesmo as súas dúas instalacións 1.400.000 litros de cervexa. Por lo tanto, moi orgullosos desta provincia, moi responsabilizados de que as nosas empresas sean capaces de seguir aportando a esta sociedade o que somos, o mellor das sociedades, os aportan as empresas pequenas, medianas e grandes. Na gala tamén se entregaron accesis a varias empresas que considerou o xurado. Foi o caso de Orixe Salgada, que recibiu a Accesit a iniciativa emprendedora. Na Pradera Online, Accesit a traxectoria empresarial e Galopin Playgrounds, Accesit a proxección e innovación sostible. No transcurso da gala tamén se fixeron dous recoñecementos especiais á xornalista Fernanda Tabarés e o veterano empresario pobrense Severino Escurís Batalla, a piques de cumprir os 100 anos. A foto final de todos os premiados en riba do escenario puxo fin a esta edición dos Premios PEL 2025, que ano tras ano se consolida como un dos recoñecementos máis relevantes do emprendemento a nivel galego e estatal, promovendo a cultura emprendedora e visibilizando o papel das empresas como axentes de transformación social e territorial.